Aquí tes. Queres azucre? Tes sacarina? Non. Entón non, grazas, hai que cuidar a saúde. Moi graciosa. Mira unha cousa, muller, é que necesito ir, sabes? É que ademais todo o mundo espera que vaya. Non. É que necesitaría moi pouco tempo. Con 2 ou 3 horiñas arreglo. Xa, pero isto é máis importante que asistir a unha gala. É que non é unha gala. É a gala dos Goya. Entendes? Eu nunca recibín un. Mas este ano son o favorito. Valo gañar. Como sabes ti iso? Bom, non sei para que pregunto. Ti sábelo todo, non si? Pois entón tamén deberías saber que me deixei a pel facendo este personaxe. A verdade é que sí. Fixeches un bo traballo. Moitas gracias. Pero na miña opinión, o teu non son os papéis dramáticos. Ti naciches para as comedias. O visitante, Coruña improbable... Esas películas sí que estabas fantástico. En cambio, nesta, fas un poquiño ridículo. Es cruel. Non o son e toma o café. Non quero café. Daquela dísamo a min. É que... Dende logo, para unha vez que queren recoñecer o meu traballo, tes que vir ti e estragalo todo. Perdoa, pero neste problema meteche este tisó. Eu fago o que teño que facer. É unha injustiza. Porque... Mira, eu son boa persoa, sabes? Veña, preciosa, anímate. Dime, precioso, cando foi a última vez que fuches visitar a túa nai? Que? Que cando foi a última vez que fuches visitar a túa nai? A miña nai. Non sei. Hai máis dun ano. E supoño que non te enteraches de que a pobre agora ten que levar posta unha máscara de oxíxeno todo o día. Pois, oye, non sabía. Pois entón, non me digas que és unha boa persoa. Unha máscara, dixeches? Sí, unha máscara. Pois entón, aproveitando que o entroido, pasará desapercibida. Iso non ten graza. Mira, guapa, seguro que isto podemos arreglar entre ti máis, eu. Por favor, non me fagas rir. Iso si foi cruel, eh? Ai! Oh! Oh! Doeche. Moito! A ver. Oh! Que tal agora? Moito mellor. Oiches, eso que podería ser fisioterapeuta en vez de estar por aí esnaquizando vidas, non? Agora és tío cruel. Perdoa, muller, que non era con intención. Estou farta de que cada cliente me trate como se fose unha asesina. Todo o mundo me odia, todo o mundo me insulta. Non teño nin idea. Ti falabas de que ninguén recoñecía o teu traballo. Meu amigo, este é o curre menos recoñecido do mundo. Polo menos será emocionante, non sei. Que va, é todo papeleo. O único capricho que me podo permitir é coñecer de cando en vez algún famoso. Escoítame. Non fagoche unha proposta. Ti deixame os Goya e cando me den o previo eu aproveito o discurso para falarlle ao mundo inteiro da túa labor social. E de paso vou visitar a miña nai. Vivirás ata que remate a entrega de premios. Estás segura? Ningún día máis. Gracias. Para, aparta. Non fagas que me arrepinta.
Mira, xa verás, vou facer tal discurso que todo o mundo vai querer suicidarse para poder coñecerte. Claro, e deste xeito dame máis traballo do que xa teño, non? Oye, Morte, Sí, e como vou morrer cando chegue o momento? xa estás morto. Esbaraches na ducha, non recordas? O único que che dou é tan só un permiso, unha prórroga. Irás de corpo presente, nada máis. Así que procura que ninguén che tome o pulso, porque non o tes. Que pasada. Ois, Morte, Sí, que matou a Kennedy? moi pronto vas poder preguntarlle a ti mesmo. Asín aquí, Sí. aquí e aquí. Non és George Clooney, pero o teu café non está nada mal. Ah, pero é que George Clooney non ten un Goya. Sorte. Non te preocupes que a próxima vez teréis a Karina. Grazas. Algúnas veces, non moitas, a vida dache unha segunda oportunidade. A min, esa segunda oportunidade deuma a morte. E o premio Goya, o mellor actor protagonista, é para... Que nervios. Antón Naya, por Criminal. A todos os que confiaron en min e, sobre todo, a miña nai que me estará vendo. Boas noites.